A resolución definitiva do PROA emitida onte mesmo confirmou o peor dos escenarios para a Ribeira. 6 centros educativos quedan excluídos do programa, mentres que tan só se concede un profesor ao Colexio de Artes, pero a tempo parcial. O profesor que nos tiñan prometido no mes de xunio quedamos sen poder facer o desdoble, entonces decidimos adiantar as queixas para ver se así nos facían caso. En principio dixéronnos que sí, despois botáronse atrás, e no PROA sí que non lo concederon, pero agora parece ser que non vai a ser a xornada completa, co cal tampouco nos cubre as necesidades que necesitamos. Confírmase así a drástica reducción de profesorado en todos os centros, tanto no que respecta a persoal docente como especialistas en AL, EPT, mestres de apoio e cuidadores. Os peor parados son os alumnos con necesidades específicas de apoio educativo, quedando algúns ciclos totalmente desatendidos. En todos os centros educativos atopamos nenos e nenas que presentan algún tipo de necesidade especial ou dificultade no aprendizaxe, que precisan coidadores e profesionais especialistas para atender as súas necesidades. A luz dos limitados recursos dos que xa dispoñían os centros educativos neste eido, estivemos agardando a adxudicación de coidadores especialistas en PT, AL e orientación da Xefatura Territorial de Educación da Coruña, coa esperanza de que os nosos centros educativos contasen cos profesionais necesarios para dar cobertura ás necesidades que ten este alumnado. En lugar dun mantemento ou incremento, o que se fixo foi outro recorte. En case todos os centros educativos do noso municipio, dun xeito ou de outro, reducíronse o número e as horas de PT, AL, coidadores e profesorado de apoio. Ademais de remitir un escrito á Xefatura Territorial de Educación, Inspección Educativa e á propia Consellería, as AMPAs darán agora un paso máis coa presentación dunha queixa ante a Valedora do Pobo. Non descartan tampouco iniciar movilizacións ou outras medidas de presión como o envío de queixas individuais por parte das familias. Denuncian, ademais, a presión que dende a propia Consellería están a exercer sobre as direccións dos centros. Si temos que saturar o rexistro da Xefatura Territorial e da Inspección, o faremos. Tamén pediremos aos nosos colexios que manden avalares, porque hai que decir que existe unha situación de presión, non lle vou chamar de outra maneira, de presión xerárquica respecto da xefatura ás direccións dos colexios. Moitas direccións andan como asustadas, non vou dicir unha palabra máis fuerte. Vamos a mandar a queixa ao valedor e non descartamos movilizacións, concentracións e todo tipo de medidas hasta que esta situación se solucione. Por último, critican o triunfalismo amosado polo goberno autonómico, posto que os recortes son brutais e xeralizados prácticamente en toda Galicia.